Dende hai semanas, os concellos do Salnés e a plataforma SOS Sanidade Pública veñen denunciando a situación alarmante na que se atopan os centros médicos da comarca. Fartos de ver como os PAC quedan baleiros e como algúns ambulatorios levan máis dun mes sen atención primaria, a plataforma decidiu realizar unha recollida de sinaturas por toda a comarca para reclamar no Parlamento Galego numerosas melloras. É que vamos a ver, isto non deixa de ser unha ferramenta para que a xente poda defender a sanidade pública. Hai outras moitas, pero esta tamén unha delas. A sanidade como pública é a sanidade de todos, entonces todos temos o dereito, eu diría máis, a obriga de defendela e loitar por ela. Na petición instarán a Xunta a que tome medidas urxentes, medidas como contratar máis persoal e mellorar as condicións laborais dos profesionais. Presentamos unha iniciativa legislativa popular para que o Parlamento galego debate e aprobe unha serie de medidas para rescatar e fortalecer a atención primaria, como é incrementar e dimensionar o persoal, priorizar a atención presencial, reabrir os centros de saúde e PACs pechados, dar participación á población e traballadores na planificación e xestión dos centros e acabar ca precariedade laboral do persoal. Dende a plataforma entenden que a situación crítica que se vive no Salnés é única e exclusivamente culpa da Consellería de Sanidade. A Consellería de Sanidade leva anos recortando a sanidade pública e, sobre todo, a atención primaria, para reducir gasto, desmantelar o sistema sanitario público e favorecer o privado. Non faltan médicos, expulsáronse cara a outros territorios e especialidades, pola precarización e as condicións de traballo e vida dos e das profesionais do ámbito sanitario. A recollida de sinaturas mobilizarase nos vindeiros días por todos os concellos do Salnés. Na campaña que se iniciou este xoves en Vilagarcía, ao pouco de comezar, xa foron moitos os veciños que se achegaron a deixar a súa sinatura.